Fita aos amigos, non? Pois botádelle. Pois pareceme que non basta nada que facer contra Laura, É que ninguén marchou porque había algo malo, había algo que non sei o que é, non dou. É a persoa que máis quero no mundo. Fíxome moi feliz. É que sei algo sobre o caso de Belinda que poida que teña que ver coa súa desaparición. Eu dei a miña palabra a Tarasido e non esta máquina vai mal. Pois agora dislle que non o defendes e punto. Non podo deixalo caso, tía. Couto é o meu cliente. De eso se trata precisamente. Ele é o teu cliente, eu son a túa tía e non o podes defender. Eso non é un debate. Ti cala, ó. Parece moi boa idea. Sí, pois propón que sexa na radio municipal. Así poderemos coitar todos desde aquí. Veñoche dicir que dentro de 2 días volves para casa. Aquí teño as pasaxes do avión. O peor vai xelo da radio, vou facelo ridículo. Deso nada, se vai ser o mellor. E se sae mal, teño algo pensado. Pero o que non credes é que marchou por algo que non era bo. Calquera día, Petróleo, apareceche pola porta. Está claro que hoxe non imos chegar a ningún sitio. Así que recapaciten, pénseno ben e mañá intentaremos que se retire a denuncia. Ata mañán, perdedores. ¡Coruñento! ¡A la Celta! ¡A la Celta! No, papá, Es que pasa que Laura teno todo preparadísimo. Ten eslogans, está repartindo propaganda por aí. Carai, xoga con todas as armas, está disposta a gañar, Ademais, o que teño é medo de que Fito non o tome ben. Valela máis que a ti. Non é iso, Melgacho. O que pasa é que ela é unha rapaza lista, preparada e ben guapa. Ai, gustache. Mame, De que vai falar? Non sei. Como? Pero non preparou nada. Non, pero xa improvisará. podo prometer e prometo que comigo de representante no Consello Escolar todo irá mellor. Estou como atado, non podo facer nada. Ela e o seu marido son amigos meus e non hai que me quite da cabeza que lles estou fallando os dous. Tamén intentarei promover 2 compañías de teatro no centro e asistencia a obras teatrais e cine a prezo reducido. E ti, Fito, tes pensado algo para as actividades complementarias? Eu non, aínda non pensei neso. Entón, en que pensaches? É todo tan diferente dun xulgado grande. Pero que aí está o conto, Nuria. Portozás non é unha cidade grande. Isto é un xulgado pequeno, aquí as cousas funcionan de outro xeito. Mira, dalle a carta e o diñeiro ao juiz de Portozás. Chámase Carlos Porto. O xuiz? Sí, é un bo home e sabe guardar un segredo. Como queiras. Menos mal que as eleccións eran para que os nenos collesen responsabilidades. Saberedes que fixo pintadas por todo Portozás para pedir o voto, non? E seguramente ya habrá un expediente. Entón Fito é o único candidato, non, Xurxo? Desde logo, a falta de Laura é moi grave. Non sei que medidas vai tomar o Consello contra ela. Acabo de tomar unha determinación. Desistimo a denuncia presentada por Francisco Taracido. Outra cousa é a denuncia presentada por Ramón Couto. Nuria, non tes nada que dicir? Sí, perdón, solicito un receso para falar co meu representado. Está ben. Pero xuroche que eu non fun. Pois vaste ter que amañar como poidas, pero tes que limpar esas paredes. Precisamente queríamos xe falar sobre eso. Só quero que vostede tamén retire a demanda contra Taracido. Non, de eso nada. Agora teño o colledo. Ademais, está o da túa tía, que tamén se metiu polo medio. Ben, seguro que a Taracido e o seu abogado lles vai interesar moito estes documentos. Gracias. Por que? Por dicir a verdade. Tiña que facela. Carlos, Ramón quere retirar a denuncia. Home, por fin unha boa noticia. Podes saber por que o fai? Entre veciños non hai por que levarse mal. Que lle dixetes a Ramón para que retirara a denuncia? Faleille dun caso de Lindes. Un caso de Lindes e Ramón sin sabelo. Iso é moi raro. É que non hai tal caso. E que che pasa pola cabeza logo? Que non marchou só. Non te preocupes. Dentro de pouco vas estar na túa casa. A miña casa está en Portozás. Non podemos permitirnos un só erro. Ainda non chamou Amparo. Quedamos en que non chamaba. Chegaría xa... Como se chama o sitio? Portozás. É bonito. A verdade é que non sei. É a miña casa, a miña vida. E onde un ten a súa vida é o sitio máis bonito, non? Se vas marchar para sempre, deberías chamar o teu home. Pero eso foi Amparo. Él sabrá todo o que ten que saber por ela. Se eu lle contar a verdade, sabendo como é, non me deixaría marchar e acabaría todo moi mal. E non che dá pena deixalo así? Claro que me dá pena, porque non o merece. Pero prefiro pasar pena por min
que non que lle fagan nada a él. Tranquila. Non esteas triste. O tempo cura o todo. Xa verás. Ainda non volveu a Amparo. Tanto a botas de menos? Non podo vivir sen ela. Se pasa por aquí, dicídelle que veña ao bar. O que vostede diga. Belinda, fixeche la maleta. Déxame en paz. Chao, cariño. Será imbécil. Alegren esa cara, señores, que hoxe é outro día no furacán de Portosás. Sinto ruxir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. A cousa promete, pero non me pregunten por qué. Que vai pasar hoxe de especial? Confésolles que non yo sei, pero eso é bonito. Calquera cousa pasará o que a cada un lle pete, o que lle mande a sorte de cada quen. De maneira que ánimo e a polo día que non se vai repetir. Para algúns, seguro que o de hoxe vai ser un día irrepetible a bofé, como Pepe da Maruca, que segue a procura do que lle moviu o tractor 2 pasos de onde o tiña aparcado, ou, moi particularmente, para Laura e Fito. Como saben, porque xa os tivemos no furacán de Portosás debatendo as súas propostas, Laura e Fito son os únicos candidatos ás eleccións ao Consello Escolar. Para eles, hoxe é o gran día. Os seus compañeiros votan, se cadra xa o están facendo para decidir quen vai ser a súa voz nas alturas, onde se toman as grandes decisións. Sorte aos candidatos e sentidiño aos votantes. Dentro de 5 minutos vai comezar a votación, pero antes imos escoitar a derradeira mensaxe de cada un dos candidatos, vale? Laura, por favor. Espero e desexo que o voso voto estea xa decidido. Non me gustaría gañar apoios con falsas promesas e demagoxia. Que dixo que? Dame. Eu sei o que dixo. Así que o único que vos quero pedir é que vos deixedes guiar pola vosa conciencia e respetedes a vosa razón e os seus designios. Gracias. Os seus designios? Fito, por favor. Que hai? Ben, eu o que vos quería dicir é que votedes con sentidiño e sobre todo que votedes por min, non? Ala, gracias. Non estivo mal, pero tranquilo, Sí, tranquilo, pero vai nos dar unha malleira que... Rapaces, rapazas, a urna queda aberta. Imos elexir o novo representante do alumnado no Consello Escolar, ou Laura ou Fito. Así que despois destas mensaxes e destas recomendacións dos candidatos, quen queira cambiar o voto, tedes aí papeletas nesa mesa e se non, facedes unha filiña por aquí e ides votando un a un. O que nos faltaba, Adrián. Pero mira que temos mala sorte. E non haberá maneira de convencelos. Xa sabes como é esa xente. Sí, claro que sei como é. Millonaria. E ademais de millonarios, preguiseiros.
Queren que lles amañes ata o máis mínimo detalliño. E se non lle lo fas ti, van e buscan a outro que lle lo faja. Oye, imos perder de restaurar 4 veleiros só porque non atopamos quen saiba facer eses adorniños do demo. Eses adorniños, como ti dis, son moi importantes para estes barcos. Estes veleiros son case que pezas de museo. Ai, pois coa ilusión que a mí me fai restaurar veleiros antigos. Sabe o que che digo, Adrián? Que non podemos perder este contrato. Teño que atopar quen saiba traballar a madeira. A ver se aparece. Non pode ser tan difícil, non? Ata puxe un anuncio na radio e todo. Antes aínda estaba o vello Fuco, pero agora... Sí, parece mentira que non haxa ninguén que saiba facer, non sei, 4 esculturiñas de madeira, non? Tampouco é iso, Elena. O que precisamos é un artista, é o que eles queren. Un artista que sexa quen de restaurar o mascarón de proa. Claro, un artista para os seus barcos vellos como museos. Así mesmiño. Pois hai que amolarse. Teño que atopar un artista. Mira esta, mira esta, mira esta. Esta de aquí, que? Esta tamén, mira. Mira esta. Sí, tamén. Mira esta. Esta outra vez. É a pequeniña esta aquí. Mira esa, mira esa. Que crees que estou facendo? Esta que se cabareteira ou artista que as marques. Polo menos... Da televisión. Bos días. Sí que son boas. Bos días, señora. Señorita. Señorita. Poderían dicirme onde podo tomar un café por aquí cerca? Unha media ducia aí no petróleo. Petróleo? Sí, unha tasca, un bar pequeno que temos aquí. Se cadra un pouco modesto para vostede, pero se quere acompañámonos. No, non fai falta. Moitas gracias, cabaleiros. Nada. A mandar. Santa Placida bendita. Mi madriña. Tienes eso. Que mullerisma. Pois para a maioría dos rapaces é a primeira experiencia democrática. Perdón. Pois a ver se non monta ningún eses dos. Oi, por certo, sei que a rapaza que se presenta é unha maravilla. Laura, sí, é moi lista. E ademais moi responsable. Ou seja que a cousa está entre ela e Fito, o ben Sí. e o mal. Ai, muller, non fales así de Fito que tampouco é tan malo. O demo tamén é xente, que se di? Sí, iso sí. Ainda que se queres que che faga un prognóstico, creo que non ten moitas posibilidades. Vai gañar, Laura, non? Supoño que sí. Alégrome. Será outra muller con poder en Portosás, eso é bo. Ai, sí. Ana, agora deixate que teño que marchar, que Moi ben. teño responsabilidades que cumplir tamén. Pois nada, xa che contarei como acaba isto. Moi ben. Gracias, Hasta loguiño. Celia. Portarse ben, Hasta logo, nenos. Queres saber como se gañan as eleccións? Como? Metendo máis papéis que o teu nome dentro dunha caixa. Mírate que listo. Eso non será mellor que o das pintadas, non? Faime caso. Mira, xa che fixen caso co das pintadas. E mira como acabou a cousa. Non me entendes. O que conta é que haxa máis fitos que Laura salí. Que máis ten que meta os papéis dentro da caixa. Para ti que disa? Mira, Que vas facer con iso? si estás parvo o qué? Mira, ti distraixos da mesa, meto esta morea de papéis. E pois que conten o que queira. Así de fácil? Así de fácil. Pensas que non podo facerlo? Home, non é iso... Mira, pensando ben, igual é unha boa idea, sí. Fito, só quería desexarche sorte, que gaño mellor. Que somos nós. Cascalar? Ata logo. Ata logo, Laura. Vai ver a chula esa. Veña, vamos, cantantes mellor. Mira, Lois, espera un momento. Que che pasa? Que pasa? Que non imos facer nada. Como que? Isto é política, entendes? Política. Aquí vale todo. Dame eso. Si estás parvo. Dame isto. Mira, o que gañe, gañou. E xa está, entendes? Xa está. Así nunca chegará a nada. Teríamos que buscar algo original, algo que nos identificase. Como o encaixe. Como o encaixe, pero que non sexa o encaixe. A min gustaríame vender algo propio de aquí, de Portozás. Pero aquí só temos peixe e encaixe. Algo máis ten que haber, tía. Déxame pensar. Sí, pero non quero que me convirtas o súper nunha tenda de regalos, nena? Non se trata diso, pero podemos vender algo máis que a sopa. Pois nada, ti dirás. Non sei, déxame pensar. Xa se me ocorrerá algo. Sí, pero non penses demais, E que che parecería a roupa interior típica de Portozás? Toleaches o qué? Oh? Estou de broma, muller. Pero que pouco te fías de min,
min que ten que ser francesa ou de por aí abaixo. Non te pases estar así do que yo dixo a Concha. Eu non fixen nada. Pensar é libre. Mirar tamén, Paco? É que con esas curvas estará operado, non dixo que... Ladislao, estás a piques de difamar. Ten razón, abogada. Ben se ve que non é unha monxa. Home, non, unha monxa non é. Tampouco eu son unha monxa. Ou teño pintas de monxa. Dino vixe, en todo caso, non tes muller. Pois logo, esa muller é iso, é só iso, unha muller. E non tería que aturar os comentarios dunha panda de idiotas como a vos. Unha panda de idiotas como a nós. Estás difamando ti, perdoe. Por menos deso, Francisco pon un preito, Home, dixo muller. Seredes parvos. Mangui, aquí che quedo do café. Non vai a ser que me invite algún cabaleiro. Moi ben. Ai, Manjo, e onde vai petróleo? Petróleo vai no porto, sei. Ese tamén, es que marchou Belinda non vale para nada, As mulleres o dan disgustos. E máis se son... Xa me entendo. Mulleres como a quen, Mulleres da vida, Manjui. Da vida. Mira, non che boto do bar porque non son quen de che botar, Pero como che sinta dizer outra palabra como esa sobre Belinda, é que é a última que dice que a boca chea de dentes, Pero que ti a mí? O café estaba boísimo. Como a mí. Cante. Sento... O que é xa foi, está pajo. Pero eu non podo... Faltaba máis, verdad? Que é de visita, non é importante. Mais ou menos. Vostedes non saben onde está o xulgado. Saindo a dereita, saindo. Pois, se quere eu podo... Ou eu, que son letrado... Falta. Gracias. Gracias. Quedé con él, para outra vez. Moitísimas gracias, moitísimas, Moi... Adeus, señores. Hasta loqueño. Volvo cando queira, Seguro que ten algo pendente no xulgado. Pendente ni que pendente. O que pasa é que seguro que é deputada ou fiscal. Que xenerosa, que feminina, que delicada, que cachonda está. Que animal és, Francisco, A ti que che pica? É que non entendo por que che regalou a ti, e non a min. Ela por que vai ser? Oe, é un par de foguetes e ainda se lle botaban, Moi ben, rematou a votación e agora imos proceder a facer o reconto. Agora empeza o espectáculo, como en Eurovisión. Que empezo que queira. Total, a min non me importa, así que... Ímonos majar, xa verás, teño controlado. Sí, home, sí. Ai, ti non meterías... Non, tranquilo. Laura Castro. Laura Castro. Fito. Laura Castro. Laura Castro. Laura Castro. Creo que vou marchar. Pero non dixes que tanto che daba o resultado. Laura Castro. Non, o que pasa é que non me quero aburrir. Laura Castro. Despois xa me dirás como queda a cousa, non? Laura Castro. Agora que vai empezar o bo. Laura Castro. 981 66 32 22. Eses son os nosos teléfonos. Quen estea interesado que chame, por favor. Porque, ademais, Helena, a cousa éche bastante urxente. Moi urxente. Pode parecer raro, pero o Varadoiro pode deixar de restaurar varios veleiros se non atopamos alguén que nos faja eses traballos artísticos para a madeira. Aí falaches, o que buscamos é un artista, alguén que poida devolverlle a vida aos antigos mascaróns de proa, alguén que poida repintalos, tallalos e deixalos como a novos. Unha repichoca musical e continuamos acó, no Furacán de Porto Sás. É a primeira vez que falo pola radio. Eu tamén, como quen di, levo acó 2 días. Fixéchelo moi ben, xa veas como vai chamar a gen. Non sei, cando non chamaron xa... Mira, como mínimo, desto é quitar eu unha boa reportaxe. Restaurar barcos antigos. Soa moi bonito. Soa bonito, sí, pero como non aparece o home da madeira, non te reportaxe, Brais. Ou teño. Se aparece, fago a reportaxe dos barcos. Se non aparece, hei facer Na procura dun artista. Non che mal titular. Non, é moi bo, Brais. Hola. Esti, hola. A min tampouco me apetecía quedar ali. Total, xa se sabe como vai quedar a cousa, así que... Non sesas chulo, Fito. Eu non son chulo. Só o dixía porque xa se sabe que vas gañar ti. Pois eu non o teño tan claro.
Veña, muller, eso non o crees nin ti. Serio, home. Ti caes ben a todo o mundo. Bah, deso nada. Son todos unha panda de desagradecidos. Despois de todo o que fixeches por eles... Pois sí. Moi graciosa, Pero sí que fixen cosas polo colexio, non vais pensar. Pois entón non desesperes. Eu non desespero. A ver que pensas. Mira, Fito, Que? queríache dicir algo. O que? Que gañe quen gañe, deberíamos ser amigos igual. Amigos? Sí, amigos. Ou queres ser algo máis? Non, que vou querer ser, non? Pois logo, amigos, pase o que pase na votación. Claro, total, a min tampouco... Xa non me importaba o das votacións, eso, Entón, que? Imos? A onde? A escola, a ver se remataron xa co reconto. Ai, sí, a escola. Pois veña, vamos. Estou pensando eu que... Eso de que dixías ti que lle gustaba a moita xente, eso... Ao mellor quere dicir que me vota moita xente, non? Claro. E a cousa podría estar máis disputada. Sí, pero vou que non nos importe moito. Sí, claro, que non nos importe. Quen é esa rapaza? Laura chámase. Díxome Suxo que vale moito. Sei que é un artista. Un artista facíame falta a min. Ainda non sabe o que vas vender, non? Non. Que tería que ser algo de artesanía ou algo así, pero que non fose de sempre, claro. Pero se che dixen eu que a artesanía é algo tradicional, o tradicional é bella e as cousas bellas non che son originais, eso non tes máis que ver. Así que se queres... Claro. Xa sei o que podemos poñer no único, tía. O que? Veña, vamos ao Porto. Pero, Vente. Bos días. Bos días. Quería falar co xuiz. Neste momento está ocupado, pero se me di de que se trata, podo eu... É un asunto persoal, é urxente. Ah. Se fai vostede o favor de me avisar. Agarda aquí. Perdoe, señor xuiz. Sí, que foi? É que hai unha señora que pregunta por vostede. Pitusa, xa lle dixen que tiña que rematar isto antes de recibir a ninguén. Sí, pero é que... di que é persoal. Unha señora. É aínda máis urxente. Di que é persoal e urxente. Está ben, dígalle que pase. Bos días. Bos días. Carlos Porto. O meu nome non importa. Ben. Pois vostede dirá en que podo axudala. Gracias, Pitusa. Traio algo para vostede de parte de Belinda. De Belinda? Sí, algo importante. $5.000. 150.000 pesos, máis ou menos. Belinda quere que Petróleo quede con eses cartos. Isto é o que lle pagan por non declarar contra eles, non? Non é moito, pero o traballo tampouco é demasiado. Abonda con manter a boca pechada. Como xuiz non podo consentir que isto siga adiante. Eu vin aquí porque me dixeron que vostede era amigo de Belinda. Non polo de xuiz. Si, pois como amigo non podo deixar que Belinda arruina a súa vida. Vostede saberá o que fai. Pero o que quere Belinda está claro. Que lle dea estes cartos a Petróleo e que a deixen marchar en paz. E vostede que pensa? Cree que debemos deixala marchar? Eu xa dixen o que tiña que decir. Eu creo que Belinda debería quedar e loitar. Pero ela non quere poñer en perigo a súa xente. Isto de tolos. Non podo deixar que marche así. Non podo. Petróleo non o perdoaría nunca. Vostede xuroulle a Belinda non dicir nada, non é? Sí, fixino. Pero eu non. Que quere dicir? Que se ese Petróleo quere arriscar a súa vida por salvar a muller que ama, ten todo o dereito do mundo. Vai falar vostede con el? Digamos que non vou marchar sen coñecelo.
Farei no. Pero se quere coñecer a Petróleo, vai ao Porto. Seguro que estará ali. Está ben. Encantada. É a primeira vez que lle dou a man a un xuiz. Non está tan mal. Tamén é a primeira vez. Veña. Non vai a ser que Petróleo non estea no Porto. Xusto a tempo. Acaba de rematar os recontos. Por min, como se volven a empezar, Veña, imos ata praxes, non? E logo non queres ver se gañamos? Non, non me importa. A ver, por favor, un poquinho de atención agora. O reconto xa está feito, supoño que quereredes saber o resultado. Pois o resultado é votos nulos, 3. Votos para a candidatura de Fito, 8. E votos para a candidatura de Laura Castro, 32. Por lo tanto, a nova representante no Consello Escolar é Laura Castro. Enhoraboa, Laura. Aí tes. Vale, Ata mañá. Hola, Celia. Hola, Elena, que tal? Ana, Que tal, Elena? tirandiño. A verdade é que non moi ben, sabes? E logo? Bo, é que tiña a posibilidade de restaurar 4 veleiros antigos. Sabes que me apetecía moitísimo, non? Pero non vou poder facer. Nena, onde vas poñer as madeiras? Non son madeiras, tía. Deixa que xa vou eu agora, vale? Que pasou? Adiantáronse, che? Non, non é iso. É que os donos dos barcos queren un sitio onde lle restauren completamente, non só o casco. E cal é o problema? Pois o problema é que eu teño un negocio de artesáns e non de artistas. É claro, non podemos facer eses traballos dos rematiños das madeiras e esas cousas, non sabes, dos barcos. Ai, non como a nós, que acabamos de entrar directamente no negocio da madeira. Non si, nena? Sí, algo así. A min extrañácheme ben que non atope o teu artista, Porque Portozás é terra de escultores. Sí. Viches o que imos vender agora no super. A que son unha maravilla. Pois isto é o que eu preciso. Sí. Quen é o artistaza que fai isto? Bueno, non me digas que non sabes que Anas fai. Mira isto. Pois non teño nin idea. Pero o que vos aseguro é unha cousa. Vouno contratar. Vas levar unha sorpresa. Tiñas que vela, Petróleo. Era unha cousa espectacular. Talmente como un artista. Mira, non hai mellor xeito de dicirche como era. Talmente como un artista. Un artista como a ti, non é? Alta, guapa, elegante. E con uns andares. Pim, pam, pim, pam. Oi, está resido. Dixía o mesmo da porca que mataches polo inverno, non é? És ben animal. Serei, serei. E despois a voz. Unha voz con aquela así. Sinatra, non? Así, unha voz justamente... Hola, bons días. Eu son Petróleo. Sei, non? Eu son... Eu, señor Tarasido. O señor Tarasido e máis eu xa nos coñecemos. Que tal o chisqueiro? Funciona? Sí, barbaramente. Desde que mo deu non paro de fumar, parece unha chaminé. Eu quería falar con vostede, Petróleo. Se fai favor de nos deixar. Sí, que arranques, Tarasido, veña, arranca. Falara justo Arrancalle, Tarasido, veña. Xa vou. Son amiga de Belinda. E onde carallo está a lindiña? Imos dar unha volta. Veña. Non dixías que che daba igual perder? É que isto non foi perder, macho. Perder é unha cousa e facelo parvo é outra, Non fixémolo parvo. Tivemos un erro de cálculo e nada máis. Sí, o erro tivechelo ti. Eu fixen o parvo. E diante de... De todo o mundo. Claro, de todo o mundo. Pero isto non vai quedar así, Que vas facer lá? Eu aquí non volvo. Non volves a onde, A escola. Eu non volvo, que lles dean. Non é para tanto, Fito. Elixiron a chulea e xa está. Amigos de toda a vida que che abandonan canto ven unha rapaza un pouco... Un pouco que? Un pouco guapa, que? A ti parece che guapa, a ti parece. Home, fea non é, que? Ui, que? A ti gustache. Gústame, que me vai gustar a ti? A ti gustache de verdade, Gústame. Vai che gustar a ti unha que che vou dar? Gustache. Que me gusta o que, Gustache. Ainda as vas levar, me parece a mí, Sí. Pasa, Petróleo.
Onde está? Non o sei. O mellor dixo que tiñas algo para mí. Sí. Aquí o tes. Só sei que cho manda Belinda e que quere que queres comer. Meu amor, cando leas isto, xa estarei lonxe. Pero quero que saiba que o mellor de min quedou aí, para sempre contigo. Hola, Melgacho. Hola, nena. Que faz? Nada. Oye, esa madeira que vai ser? Ainda non sei. Xa veremos. Oi, non sabía que eras un artista facendo madeira, Que figuras máis bonitas. Teñen días. Oi, sabe o que estou pensando? Que se ti quixeras, ti, máis eu... Non. Que... Non? Non. Pero se ainda non che dixen nada, Melgacho. Por eso, para que non mo dixas? Pero se non sabe o que che vou decir. Mais ou menos. E dirme que non. Ves? Ti tamén sabes o que che vou dicir. Este é un falar de parvo, só así dá justo falar contigo, Ou calar. Gracias. Carlos. Dimo dunha vez, por que marchou Lindiña? Dimo dunha vez. Non sei, a vida é complicada. Se cadra... Se cadra? Se cadra ten razóns que ti non coñeces. Poida que teña algún problema. Se ten algún problema que o diga, non? Que me dará a min? Ter algún problema diante, parto ya cara ao problema e problema resolto. Xa non teño problema. Petróleo. Belinda non está retida por ninguén. Se quixese volver, volvería. A que estamos xogando, Carlos, a que estamos xogando. É a miña muller, dimo, por favor. Vai haber un xuizo contra a xente que trouxo a Belinda a Galicia. Trata de brancas, prostitución, ti xa sabes. Eles non queren que Belinda declare. E supoño que eses cartos deben ser o prezo polo seu silencio. Os cartos. Os cartos é algo máis. O que? Non sei. Lindiña non é das que marchan por cartos. Ten que haber algo máis. Que che dixo esa muller? Merda, esa muller dixo merda. Dixo que Lindiña quería o mellor para min. Dixo que Lindiña quería o mellor para min. O barco, o barco. Que? O barco, a véspera de marchar Lindiña, fui cando ardiu o motor do cazador, non é? O curtocircuito, non? Que curtocircuito? Foron eles. Se la quedaba, ían a por min, por eso marchou Lindiña, entendes? Ían a por min, e por eso marchou. Vou chamar a policía. Non, ei, dame 24 horas, dame 24 horas. Que? 24 horas e chamas a policía, ok? Pero... Díxame, ti. É xente perigosa. Díxame ir por ela, Carlos, díxame ir por ela a min. Se chamas a policía, chega a policía leva armas, a policía moita policía, é mellor que vaya eu. Dame 24 horas. Dame 24 horas. Está ben, 24 horas. Que vas facer? Cando chegou Lindiña aquí a Porto Sás, viña dunha barra americana que non está lonxe de aquí, empezarei por aí. Xa sei, ti é xuiz e todo eso, xa o sei, esquece esta conversación 24 horas. 24 horas é o último que che pido. Gracias. Non está nada mal. Déixame en paz, cabrón. Pero supoño que agora é cando ven o mellor. Fora de aquí, fillo de puta. Tranquila, muller, non che vou facer nada. Só quero mirar. Non che gusta que te mire? Non me toques.
Non. Non me toques. Ven aquí. Sóltame. Sóltame. Agora, Non me toques. imos facer algo os dos xuntiños. Solta, rapaza, solta. Só estábamos bailando, non si, Belinda? E quen che aprendeu ese baile? Tú, nai? Como abro la boca, xuro que te has arrepentir. Tranquila. Teño máis que facer que falar con dúas... Gracias, Amparo, moitas gracias. Non foi nada. Estiven en Portozás. Biche lo juiste. Xa ten os cartos. Tenos. Podo darche un consello? Sí. Creo que estás cometendo un erro. Deberías quedar e loitar. Ai, non podo, Amparo. Non podo ni sequera pensar en que lle fagan nada a petróleo. Víchelo. Petróleo quérete, Belinda. Dixenche que non falarás con él. Non o fixen, pero díxome o xuiz que te quere igual que sempre. Ai, moitas gracias, Amparo. Outra vez, xa che dixen que non foi nada. Non sei, Mago, non sei o que imos atopar. Pero, vaya. Se non queres vir non pasa nada, non hai ningún... No, de mí non te libras, Eu que, bobo ou non? Ti quedas aquí pejado o teléfono, veña. Ai, sí, pero se me sacas da cama. Pode chamar lindiña, eu que sei, che. Se hai problemas quero ter alguén aquí pejado o teléfono, quero ter reforzos. Reforzos, Os tres sí. non cabemos na moto, calarás. Se é polos reforzos que do demais pode chamar a artista esa. Se pedimos a Antoñito xa estaba, topábamos seguro. Miramos en media dúcia de aqueles se non aparece. Pois non quedarán putículos que mirar polo lugar. Que non queda de tempo, che. Que non queda de tempo. Ei, que? Tranquilo, home. Tranquilo, Imos a topar, sexa como sexa. Xa non sei, é que... Laura. Hola, Xurxo. Hola, mira, viches a Fito por aí esta mañá? Non, non veo a clase. Non? Chamei á súa casa, dixeronme que viñera por aquí, como sempre, pero nada. A ti non che dixo nada? A min, non, pero se cadra Loi sabe algo. Non, xa lle preguntei e tampouco sabe nada. Sería polo das eleccións. Non sei, por iso quería falar contigo. Ti crees que lle afectaría moito? El dicía que non, pero xa viches como marchou. Creo que se enfadou moito. Damo do rapaz, onde estará metido, Perdíme, Elgacho. A miña primeira derrota. Eu que sempre o gañaba todo, Pois eu gañei. Gañaches? Ves isto? Quérenme pagar por facer estas cousas. Pero iso está ben, non? Así poderías gañar moitos cartos. É dormir mal. Bo, os ricos dormen ben, Melgacho. Os que dormen mal son os pobres. É que eu non quero traballar por encargo. O que fago, fago eu. Eu miro a madeira e saco o que leva dentro. Non lle podo sacar o que me pidan. Sí. O que pasa é que ti és un artista, non como a min. Se chego a ser elixido, bien ver ese só. Non tiñas medo? Medo? Eu? De facelo ben ou de facelo mal. Medo de facelo, vai. Se queren que faga algo, será porque o fago ben, non? Xa. O bonito é que queiran que sexa eu. A min pásame todo o contrario. O que queren é que non sexa eu, entendes? Entón pensas que debería dicir que sí? Non tiñas medo, Iso é importante. Hai moi pouca xente que non teña medo. Pois eu ningún. Sabe lo que tiña? Rabia. Pero medo nunca, Nunca. Escoita, agora tes que ir ali e dicirllo. A escola? Non, eu ali non volvo, Entón é que tes medo? Medo? Si, medo. Ti tes medo. Xa verás, tío, o medo que teño. E ti que tes, Melgacho. Non terás medo, ti tamén. Por que cara lle ten apagado isto? Eu que sei, che. Vista Alegre!
Esta leje vai no carallo. Eso que dixeche que non se moveron de aquí. Voume lavar. Queres tomar Vai. algo? Un vermúa. Que é? Que venga a Garda Civil! Foi currar! Vai a xeito a atender o teléfono ti tamén. Non me volvas facer eso, Teño un infarto aquí. Chamaron? Joder, do carallo. Que eu me acorde, non? Que ti te acordes, e logo non te acordas, ti. Eu non sei nada disso, Que teño que facer é buscar outro coche ou algo, seguir buscando. Xa falamos de coche, Mauge. Quen lle pide un coche para este chope? Se fora para outra cousa, quen lle pide un coche? Para co coche, xa. Alguén que non lle podas dicir pro que é, porque non lle imos dicir que imos ir de puticlú en puticlú buscando unha moza que fuxiu, non sei se non deixeche merda. Ten que ser alguén que... Non sei, que non o deixe sen facer... Alguén idiota, ten que ser alguén idiota. Home. Algo así. Ei, Ladislao. Veña, imos todos á vila a dar unha volta, a ver se aparece Fito, que en algún sitio ten que estar. Ti, ides ata o porto e mirades por ali e na lonxa, a ver se aparece. Veña, rápido. Lois, ven aquí. Vai xunto a petróleo, pregúntalle se Fito pasou polo bar, vale? Veña. Home, mirad ali. Que foi? Teño monos na cara ou que? E ti onde te metiches, ó? Andaba por aí. É que hoxe, vindo da casa para aquí, empezou a doer aquí abaixo, creo que teño apendicite, Ai, apendicite, xa, aí no lado que non é. neste lado, sí. Tipo, meu pai dice que dói a raios. Sí, nos rapaces dói moito, a min doía moito. Veña, Fito, déxate de contos que xa és grandiño, Por fin apareciches. Sí, de milagre, Laura, porque deulle un ataque repentino de apendicite no lado que non é. Non, tiña medo. Sí. Dábame medo vir ata aquí e quedar como o rapaz parvo que perdiu contra unha rapaza. Por iso non quería volver ao colexio. Ademais, contaba con moitos votos de xente que ao final decidiu votar por Laura. E supoño que fixeron ben, non? Creo que Laura vai ser a nosa mellor representante. Pero agora xa me pasou o medo. Así que, quen teña algo que dicir das eleccións, que mida ben o que di, porque algún valle quedar a cara, Fito, que che quedou moi ben a primeira parte do discurso. O discurso? E logo fixen un discurso. Fixeches. E agora o que deberíades facer é aproveitar estes 10 minutiños que vos quedan de recreo, vale? Veña. Ven aquí, ti. Non me digas que che gusta o candidato rival. É riquiño, non? Riquiño. Muller riquiño, eu non sei se sería a palabra que usaría para describir a Fito, pero... Igual, sí. Igual é riquiño. Non sei por que non quere vir traballar con nós. Porque o seu reino non é deste mundo. Está tolo. De tolo non che ten nada, Elena. Sí, pero eu agora teño que chamar aos clientes e dicirlles que non podemos aceptar ese contrato. Que lle imos facer? Mira. Melgacho. Hola, nena. Hola. Ves traballar con nós? Polo de agora, pero... hai que ter moito tino coas madeiras, Xa. Non se lles pode pedir o que non teñen. E como é que cambiaches de idea? Fui Fito, convenciume. Fito. Alégrome moito. Eu tamén. Pode empezar. Home, non sei, primeiro teríamos que ver que é o que hai que facer, como vas facer, non? Quero dicir que sí, claro. Claro que podes empezar cando queiras. Conforme. E ti por que non queimas os collós? Este non consegue o coche, nin que lle toquen unha rifa, ó. El dixo que lle había pedir ao seu pai. Manolo, estamos fechados, ó. Veña, sinto, estamos fechados, Manolo. E logo xa?
Reloxo xa. Veña, que non ten reloxo. Vai a dormir, Manolo. Estamos fechados por descanso, veña. Ai, vas vos, Manolo. Si, ó. Que hai? Veña, dá as chaves do coche, cabo. Que chaves? As do coche. Ai, nas teño, é que berrei con papá, o Como que... que berraches con papá? É que non me pase a mí, non lle pasa a ninguén. Eu estaba tranquilamente facendo zapping na casa, non? E cheguei el, arre que quere ver o fútbol. Eu dixo que o fútbol non, todo o partido inteiro non. Que o vexa na de Paula, a miña tele está na de Paula. Eu que vou facer? Non! É vos, este paquete de tabaco. Meu, trae. Isto regalou moela, seguro que non o volvo ver. Dá cá o chisqueiro ese. É meu. Dá cá o chisqueiro ese, ó! Presto-xo porque quero, E devolven, non me fajas como curras. Me cago nas columnas, non estaba o nome do club aquí todo o tempo. Me cago nas columnas. Afrodita Boite, o millor prato da noite. Pois logo vamos. E decir... Vamos alá con coche ou sin el, pero hai que ir. Ao club da terra estas as toleastes, por O xuiz, pedimos... Ah, se vai o xuiz, eu podo ir. Pedimos o coche, veña, xuiz. veña. Ti quedas aquí 5 minutiños, aquí. Veña, Tens que dar polo vamos estar aquel aquí, dos vamos. reforzos, E podes beber todo o viño que queres. Pero non bebo viño. Xeso, podo facer zapping? É universal, ademais. Non lle podo. Collo... Vexo aquí, mira. Fui por Menjacho. Se non chega a ser por el, agora estou embarcado en Austria e parte do estranxeiro adiante. Sí, home, sí. Xuro, tiña todo preparado. Ia embarcarme e marchar dunha vez desta merda de sitio. Pois aquí non se está tan mal. Eso digo por ti, Eso digo por ti. Ti non tiveches que facelo parvo como a min. Como que non? Perdemos os dous, Como que... Pois igual vas ter razón. Ois, se queres podemos marchar os dous, Non, polo menos ata que remata a escola. Como queiras. Sí, igual eu tampouco vou marchar. Somos amigos, non? Os amigos nunca se separan. Veña, firma aí, Imos dar a volta ata a praia. Non. Non, que... Vai, que... Teño que marchar. Mas non éramos amigos. Os amigos nunca se separan. Non, é que o que pasa é que non é iso, Lois, que píllasme... Vai, que teño que marchar, Veña, ala. Rapaces. Que queren que lles diga? Así como a de onte me parecía unha xornada cargada de promesas, hoxe non vexo no horizonte nube ningunha que nos vai a animar o panorama. Onte pasou o que tiña que pasar e Laura Castro ocupará unha cadeira no Consello Escolar para ser a voz dos seus compañeiros. Fito perdiu a votación, pero algo se iría gañando, eso seguro. Helena atopou o artista que procuraba para o Baraduiro, unha fichaxe, por certo ben sorprendente da que xa iremos contando. E Pepe da Maruca, co seu trator, a 2 pasos escasos de onde o deixara. Polo demais, nada. O furacán de Portosás parece hoxe unha brisa morniña de todo. Francamente, non lles gustaría un pouquiño de acción? Non podo, Petróleo, non podo. Unha cousa que me faga o cego durante 24 horas e outra que che deixo o coche. É a miña muller, Carlos. Sei onde está, só teño que ir ali, collela e traela de volta. Que queres que o faja no coche de liña? É a miña muller, que queres que che diga, meu home? Xa, eu son xuiz. Eu son mariñeiro, e que? Eu son furtivo. Todos somos algo nesta vida, xuiz. Pero hai momentos na vida que hai que ser outra cousa. Entendes? E que é outra cousa? Amigos, por exemplo. Vai para o coche, veña. Veña, Juando. Outra cousa, vai, que gustaríame saber onde vas a estar, porque... Non sei, se vai algo mal, pois poder chamarche. Estaría aquí todo o día. Gracias, Carlos. Petróleo. Toma. Leva isto. Se tes algún problema... Gracias. Gracias. Hai que estar antes de comer. É lo que queres? Tomar o vermú? Non, cando comen non vixilan, xa dixía o Gengis Khan, non? Pero ata noite non entramos, Mira, non? primeiro vemos o sitio, entendes? A xente e o sitio, despois improvisamos. Pola noite. Pasa, cona! Manjo, pero non corras que ata noite non temos que chegar. Cala a boca, non me queres ouvir, espera que é loco,